te propoñemos ahora ir a los lugares más remotos de Illa de Reunión a través de este libro, A Diagonal dos Tolos, que además o premio de narrativa breve Repsol 2014 está con nos, o seu autor, Santiago Lopo. Santiago, bendito. Hola, ¿qué tal? Acabéis jotada. Tras después de leer el libro, corre, acabéis esjotada. Positivamente, espero. Positivamente. O libro, no libro, é unha carreira que, además, unha das primeiras cosas que fixemos o acabar o libro, eu e outra xente, foi mirar se esa carreira era real. A Diagonal dos Tolos é unha carreira, unha prova. Pois sí, é certo. É o nome dunha carreira extrema que existe no Océano Índico. Eu souben da carreira porque realicei unha viaxe no ano 2012 a Illa da Reunión. E unha das persoas que coñecía eu estaba adestrándose para realizar esta prova. E durante máximo 3 días teñen que atravesar a illa, que é unha illa volcánica con vegetación moi exuberante. É unha carreira extrema. Todos os anos hai problemas de xente que ten lesións, bueno, incluso persoas que falecen. Por iso chamase A Diagonal dos Tolos, porque non hai que estar moi ben da cabeza para participar nesta competición. Entón decidiches ambientar esta historia na Diagonal dos Tolos. Eu, mira, en este caso prefiro que sexas ti que encontre o argumento hasta onde queiras, porque claro, aquí hai certo misterio e non queremos desvelar nada. Evidentemente, o libro non trata só da carreira, senón sería moi simple. Hai outra trama que se vai desvelando a medida que se vai lendo a novela. O lector ten que ir descubrindo iso. A carreira vai en paralelo coa historia da illa da Reunión, e coa historia colonial dos grandes imperios do século XVIII e XIX, como foron Francia, Portugal, España, o Reino Unido. Claro, non podemos contar moito, pero sí que é certo que o lector vai descubrindo ese segredo, ese misterio que agochan as páxinas ao mesmo tempo que vai avanzando na carreira. Podemos decir que hai varias fuxidas, porque esta carreira que inicia este personaxe, que si podemos decir Pierre, que é o personaxe central da novela, é tamén unha fuxida un pouco dos seus propios conflictos, e hai máis fuxidas por aí, non? Sí, realmente é unha fuxida. Ten que ver cos conflictos persoais tamén, non? Sí, é unha carreira cara adiante, pero sen saber onde imos chegar moitas veces, non? En certa maneira, é unha metáfora da vida tamén. Evidentemente, as persoas que están correndo conseguen, espero, atraer a atención do lector, que eu creo que o lector tamén participa, como ben dicías ao principio da entrevista, na carreira ou nas carreiras. O feito de fuxir cara adiante ten a súa parte tamén de supervivencia. Creo que iso tamén se ha reflexado na novela. O espírito de superación tamén, e o combate ca natureza, que a veces cando nos poñemos un fronte a outro saímos perdendo. Aterrar un pouco de onde vivimos hoxendía, ver que realmente o planeta é moito máis grande, poderoso do que as veces pensamos, e de como o ser humano é moi pequeno realmente. Hai unha reflexión tamén por aí sobre un pouco sobre a perda das tradicións que van quedando atrás, e sobre algún dos grandes pecados da humanidade, non? Sí. Digámoslo así. É un dos grandes pecados que... As viravoltas que dá a historia e a vida, as veces, non? Exactamente. As veces nós non somos os culpables dos pecados que fixeron os nosos ancestros, pero a historia está aí, non se pode mover, por moito que tentemos ocultala. Se alguén dos que nos está vendo estivo na Illa da Reunión, vaise decatar perfectamente de que a historia está aí, non se pode ocultar, ainda que non hai ningún intento de ocultarla hoxendía, pero igual de non coñecela. Eu, mentre estiven ali, neste período de tempo, puiden ver que está presente en todas as partes da illa. A historia da colonización, a carreira atravesa toda esa historia tamén, non? A narración está escrita dun xeito moi áxil, e destacaba o xurado, ademais, que hai esa dosificación na intriga que está moi ben tratada, non? Hai tamén unha reflexión sobre o feito en sí de correr, e o que supón hoxendía o famoso running este, que é unha maneira de chamarlle bonito a algo que xa facían os animais desde sempre, non? Sí, está de moda, as carreiras están de moda, e moitas persoas se practican para ter unha mellor saúde. Antes era footing, jogging, running, como queiras chamarlle, non? É certo que estas carreiras cada vez son máis populares. Todos temos a experiencia de ver que cada vez hai máis maratóns
ou mini maratóns. Casi todos os concellos organizan carreiras e internacionalmente tamén o feito de correr e as grandes competicións están tendo moito éxito, non? Nas sociedades actuais. Corremos por prazer ou por manter ben a nosa saúde, pero evidentemente o ser humano corre tamén para outras cousas, ¿no? Pero facémolo cada vez máis guapos, eso sí. Sí, sí. E tamén os grandes mandatarios do mundo corren para solucionar... Sí, tamén problemas. O comento tamén no libro, comento, ¿no? No, libro. Queda moi bonito solucionar problemas do mundo mentre corres, porque das unha imaxe de saúde e de ser unha persoa que está moi ao día, ¿no? Santiago, un placer que viñeras. Estamos, mira, ímonos despedir con imaxes precisamente de esa carreira da Illa Reunión, a Diagonal dos Tolos, que gardan moitos segredos e moitas intrigas. Moitas grazas por vir. Graciñas a vos. E nos...